Opa, xentiña da boa. Do bo, o mellor. Solombo de tenreira cun queixo de país. Temos aquí unha calidade excepcional. Cun queixo, ademais, que vai ser excepcional. Xa o coñezo. Dentro da tenreira do solombo temos o cordón. Isto para un tartar, sabedes? É a parte, unha das partes máis tenras que existen da terneira galega. Imos pro forno. Vide comigo. Aquí o que imos a facer non vai a ser unha receta de forno, vai a ser para complementar un pouquiño esta receita. Imos a torrar. Xa fixemos unha vez unha sal de xamón. De xamón, era un xamón curado, non era un xamón serrano. Entón, o que imos a facer é torrar, pero un pouquiño de entreteto. Entre dúas bandexas, e facemos así unha especie de sal tamén con elas. E está algo salgado. Que pasa? Que ao meterlle calor, pasa co xamón, pasa co touciño, co entreteto, con todo, esa sal, tira para arriba. Bueno, compañeiros, mirade. Temos a tenreira. O que imos a facer é sacar o que lle chaman estes medallóns, non? De tenreira, que é cortar, por aquí, por esta parte, xa teño outro quitado, e co entreteto, poñemos todo por fora, bridamos por aquí, e aquí temos outro máis que vamos a facer ahora mesmo diante vos, para deixar, isto non é nada, é ter un pouquinho de manualidades, máis que cociñar, pero imos a facelo, de todos os xeitos. Aquí temos o entreteto, fora, isto xa deixamos fora. E despois, con que acompañamos? Acompañamos arroz, cuscús, pasta, pero eu creo que a prancha, non? Como vamos a marcar este solombo de tenreira galega, é que é ideal unha pataquiña. Imos darlle unha reviravolta a esa pataquiña frita e facer un brunoise, un corte moi pequeniño, con este pimento, con un allo, vai a ser así. Entón, vamos a alcanzar ese sabor de torrado, que unha vez que misturemos ca pataca, ademais, evidentemente, dunha salsa de queixo. Con ese queixo, bueno, que cómese só con un pouquiño de nata. E un chisquiño, botamos un chisquiño de viño, pois para ligar esta salsa. Ben, precisamos do queixo, do mellor queixo do país que existe aquí en Galiza, así que quen nos vai a conseguir? O gran Rafa Durán, o conseguidor, o reporteiro recadeiro. Está a un nivel superior este home, moito o quero, joder, dame alegrías todos os días, traigo mellor. Algún día me gustaría pillalo, a ver se algún día colle dice, pues, non sei, non dá topalo, amigo, non teño nin idea, non hai maneira. O mellor queixo do país, Rafa Durán, donde andas? Hola, Xoan, que amigo, oído na queixería Chef, en Arzúa, onde vou vir senón se queres queixo do país, do noso país, pois en Arzúa, onde está o mellor, que para iso son os reporteiros recadeiros, sempre o servizo do cociñeiro. Por certo, sabes o chiste do home e a baia? Vaya, home, vaya. Vaya. O que é meu, é teu, que non quero que andes dicindo que tumba que dalle, que tal que sei eu. Pilar, que bonito. Que é isto de verbas? Bueno, son queixos para comer e cantar, entón cada queixo leva unha etiqueta con un cantar popular, con, bueno, unha poesía, con ditos, bueno, por eso se chama verbas. Que bonito, é que a min o chef encargoume que viñera a por queixo do país. Pois, vos facedes queixo do país, non? Facemos queixo do país. Queríamos facer un queixo, recuperar un pouco o queixo tradicional. Por eso facemos tamén un queixo curado, o sea, un queixo, é dicir, non con 15 días de maduración, senón, si podemos sacámolo con un mes de maduración. Normalmente con 15, e vos tédelo ata un mes? Sí. Iso xa é parte da calidade deste queixo? Eso é parte da calidade, non perde propiedades ningunhas. Temos que dicir que o equipo xa o probamos, e dou fe. Bueno, e tamén porque facémolo con leite cruda. E digamos que
non lle damos silo, é dicir, como facemos co leite cruda, para que non teña esos sabores que dan, esos sabores sucios, entre comillas, do silo, as vacas non comen silo. Vale, están pastando... Solo pasto, algo de concentrado, moi pouco, porque estamos en ecolóxico, algo de erva seca, alfalfa ecolóxica, pero non proban o silo. E prezo deste queixo no mercado? Bueno, nos de salida aquí vendémolo a 14 euros o kilo. Vale. E como che gusta a ti comer este queixo? Con pan. E nada máis. Nótaseme. Xoanqui, xa non che pregunto se che vale porque sei que sí. A ver que faz con el, porque este queixo, el só xa se vale. Pilar, moitísimas grazas. Gracias a vos. Imos estar atentos, non? A ver que fai. Por suposto. Chao. Moitas grazas a vos. Moitísimas grazas a vos, de verdad. Acabo de abrilo. Acabo de ulilo. Desde logo, de verdad, sinto tanto orgullo dos produtos que temos na nosa terra. É que é increíble. Bueno, mirade, un queixo do país, por suposto, imos aromatizar esta tona, está ben limpiño. O que facemos para quitar a tona do queixo, do xamón, moitas veces usamos trapos e demais que poden vir contaminados e iso. Pero non, collemos un pouquiño de papel de cociña e aceite de oliva. Entón, con iso imos quitando todo, se ten algún moho nos chourizos, no queixo e demais. Non desaproveitedes esta tona, porque ademais, agora, aparte de comela, non se vai desfacer, pero sí que íbamos a meter no leite. Cantas veces temos dito, as tonas dos queixos teñen moito sabor. Eso, metemos no leite, entonces aquí imos a aproveitar. E ainda que queremos conseguir unha crema, metemos esa tona despois con unhas pincillas, con un garfo, retiramos a tona, nos queda a cremilla de leite e de queixo do país, nos queda espectacular. Bueno, mirade, vinde para aquí, vamos a ver. Aquí teño dous montados xa. Un e dous. E aquí teño outro. Vale, abrida, que temos aquí. Ben, eso topades xa en supermercado, en calquer sitio. É interesantísimo, fai moita falta na cociña para manter a estructura, sobre todo tamén dos asados, moi importante, Porque depois se nos desfai, pero é outro xeito, queda de outro xeito. Bueno, collémolo touciño. Damoslle unha... Vedes, é doado, Damoslle unha volta. Como non cheja, metémoslle outra. E pechamos así, e listo. Vedes? E agora, para que non se nos desfaga, para que quede todo asentadiño, o que facemos é atalo. Porque isto primeiro... Bueno, primeiro non, isto vai pasar por a tixola. Entón, para que non se nos desmorone. Que fai isto? Por que lle poñemos iso? Bueno, primeiro, é como se fose unha vestimenta, non? Pero é unha vestimenta agradable. O que fai é torrar, non nos deixa cocer en exceso esta carne que é un pecado, Si pasamos esta carne, se a pasamos de punto é un pecado, porque deixa de estar tenra. Esta carne é moi tenriña, podemos facer un tartar en cru perfectamente con ela, non? Entón, aquí precisa a cocción xustiña. Ben, bridamos. Facemos unhas de guía, sabedes o as de guía? Facemos así, mirade. Bueno, facemos un no. Un no, como que iramos, se queremos darlle volta, xa está. Pero así aprendedes. Unhas de guía, mirade, a serpe sale do lago. Dalle unha volta ao árbore e volvese meter no lago. E tiramos, así, dela, e xa o temos, vedes? Listo, eso, cuidado, é de primeiro de mariñeiro. O as de guía o ballestrinque. É o primeiro que tens que aprender para salir ao mar. Curiosidades, eu busco cativiños e sempre todos os días así un no diferente, non sabes? Enseño a eles. E despois, oye, que se usa, Temos aquí tamén un escalador, un alpinista aquí no medio que tamén sabe os seus. Tamén sabe os seus, o David. Damoslle así unhas voltiñas. Aquí paseime un pouco co fío, non fai falta tanto. Pero bueno, non o vou a tirar, E despois volvemos así. E aquí sí, é certo, o que estou facendo, agora estou facendo un ballestrinque, porque tiras así con este no, volves, pero non vos compliquedes, porque me estou enrollando. Aquí, pero vosotros facedes o no, o no char, se llama llano, de toda a vida e listo. Cortamos sobrante
e reservamos isto hasta o momento de poñer, de salir da tixola, da grella ou da prancha neste caso, vai directamente ao prato de empratado, nada de ter reservado nin cousas así. Así que deixámoslo aquí. Vou levar un pouquiño as maus. Casteño da chicha. E así traballo máis tranquilo. Ben. Seguimos. Estou mirando. Seguinte paso. Ese touciño, imos aproveitalo. Imos facer ese crocante, non? Para iso temos o forno. Para iso temos o forno aí dándolle tralla xa. E para iso, dúas bandexas de forno, que poden ser así, un pouco de papel de forno, e cortamos así a medida, por dous, non? Un e dous, así aproximadamente. Dalle un crocante moi chulo, moi chulo. Aí vai. E agora poñemos así. Eu creo que a 180 en 20 minutos xa o temos. Se non, o que vamos a facer é ir levantando, miramos. Pensad unha cousa, buscamos aquí un torrado que desgrase, que queda así todo tesiño, por eso poñemos en riba, non? Outra bandexa para darlle un pouquiño de peso, senón pode revirarse todo moito. Se non o deixades así, é fora, poñedes encima, metedes no forno, ahora que pode coller formas. En cambio así, o teño todo rectiño, o teño máis bonito. Pensade que dentro de 15-20 minutos aproximadamente levantades e mirades. Se vedes xa que está torrado, cando saquemos do forno vaise poñer máis duriño, Pensade nese tempo, fora do forno, vale? Así e así. Fora. Esto tamén o quitamos. Xa agardo os tixoiras e non andan polo medio. Imos pro forno? Veña. Imos alá. ...170, vou subir a máis. Vou subir a 190. Aí está. Ahora sí. Vale. Continuamos. Leite, un cazo. Imos darlle... Imos alegrar esta cociña. Imos alegrala ben. Imos darlle arume. Collemos o queixo. A tona, como vos lo dixen, xa a teño limpiña. Por lo tanto, xa a teño comestible. E por suposto que vai a ir. A nata. Metemos dentro lume suaviño, Nada de ferver aí, non? Isto vai como infusionado. 9, 8, 7, 6, 5... O 5 para que comece, para que levante, e despois baixo o 3 ou así. E aí que este, sen ningún problema, que este... ao mellor lle leva así despaciño, 15 minutos non que lle os quite. Depois vades mirando no momento que xa colla a textura, que xa este ben desfeitiño todo o queixo. E agora, se cortamos en anaquiños, antes se desfai. Canto máis grandes, pois, evidentemente. Que cremosidade, que virguería, Que rico. Uau, cómese solo, este queixo que así... E que teña razón, como comer o queixo con pan? Fetén, a mellor resposta imposible. Con pan. Xa non dillo se tes un vasiño aí, unha cunquiña de viño. Uau, o tío máis feliz do mundo, a mí se me fai con isto. A boca auga. É de mala educación comer en cámara, comer na cociña e tal, o teño moi presente, pero de verdad que sufro, Sufro moito, porque vou agora mesmo, mentre falo con vos, meter un anaquiño, non.
claro, falo de hai que naturalizar a cociña, facer uns emplatados bonitos, e sacar, e ser natural, e cando digo hai que probar as cousas, ya me non te pases. E non vayas. Teño a jefa mirándome, con cara de, non se che ocurra, non se che ocurra meter un anaco na boca. Estamos dicindo que a mirada, sin falar, que a máscara e todo, e sin falar, entendo. Moi boiña. Bueno, continuamos. Eso é. Pemento. Bueno, teño pasión polo pemento, creo que se notou, non? Notase, non? Non o uso casi nunca. Ben, imos a limpalo ben e cortalo como vos dixen, en brunoise, en anaquiños moi pequenos. Queremos sacar ese torrado. Queredes botarlle unha cebola? Sí, botalle antes. Primeiro, facede un caramelizado con esa cebola e despois co pemento. Senón vai a quedar o pemento moi torrado e a cebola vai quedar en cru. Home, a quen lle guste, non hai unha regla escrita de como pode facerse, non? Pero sí que a intención deste pemento é botar para arriba o sabor da pataca e darlle como un sabor máis atorrado, como a lareira, sabedes? Esa é a intención de facer isto. Aquí, en realidad, non imos a comer, que sí, que imos a comer o pemento enteiro, vai para dentro, pero non imos con esa intención que outras veces collemos o cortamos en tiras para ese anaco de pemento ou o asamos e que nos aparezca aí nunha ensalada de pemento, non. Aquí é potenciar o sabor da pataca, é o que ten, é o fin que ten, o fin principal. Mira que filliño tiña aquí dentro. Bueno, que é unha alternativa a facer a pataca convencional de toda a vida fritida. Non quero dicir que a pataca convencional de toda a vida fritida este mal, todo o contrario. Pero bueno, a cociña é así, hai que darlle unha reviravolta a todo para seguir avanzando, para seguir probando, para dar ideas. E mola moito facer estas cousiñas, darlle estas reviravoltas. A min polo menos, gústame moito. Ben, ben e ben. Como facemos o corte de pemento? Vale, mirade, o coitelo ben afiadiño. Se non o temos ben afiadiño, hai que afialo. Vale, colledes a pedra e afiades. Pero digo que é moi importante o que estou a dicir da colocación do pemento na táboa con respecto ao coitelo, porque vedes estes xugos, todos estes xugos son de onde salen do pemento en sí. Vale, salen do pemento en sí. Entón, se non o temos ben afiado e cortamos aquí, o que facemos é machacar o pemento. Estamos exprimindo o pemento, de darlle a volta, vale? Porque máis doado así. E así apenas perde xugos. Vos parecerá unha chorrada, pero se o coitelo non está ben afiado, non é ninguna conachadita, De verdad que é moi importante. Sobre todo, bueno, se tens que cortar un pouquiño, pois non pasa nada. Pero cando tens que facer, como mellor faz para 20, dice que moitos sodes na casa. Eu son moi amigo, sabedes que non concibo a cociña, encántame cando estou solo, fago as miñas historias, é moi importante coidarnos. E nada de se estou solo, que vou facer para min, e demais, non? Eu paso con calquera cousa, con un sándwich, con un bocata, con... Non, disfrutade igual da cociña. Ademais, cando estás solo incluso, invita a poñer a mesa, con mantel e con servilleta de tea. Sabedes, a coidarnos ben. Sacar esa copa, inda que sexa para beber o agua. Pero a cociña entre amigos e con xente, como tarda, A min polo menos. Non hai cousa máis bonita que estar ao carón de xente que te quere, que queres, e velos disfrutar, e cando che din eso de ¡oh, que rico! E tal, isto, xa teño premio, xa teño gana bo día. É ou non é? Ou non? Porque todos dicimos, chega o patrón, mi madriña, aí ven o patrón, aí ven toda a xente para casa, non sei que, vale, que hai que traballar, pero se ao final é unha felicidade. O sei, subinlle un toque.
estas. Aí vamos remexendo así pouquinho a pouco. Non teñades prisa, vades así facendo, se lle metes moita tralla, pode queimar abaixo, colle outros sabores, torrados que non interesa. Vedes como se vai desfacendo? Vedes como vai collendo? Mirade, con 4 voltas que lle dimos. Despois toda esta tona, a que vemos que queda inteira, retírase. Pero isto é cremiña, isto está rico, Fáltanos, vou uno probar. Vou uno probar xa, seguramente estará soso. Entonces aquí é onde temos que traballar co sal e coa pimenta, se queremos. E se queremos meterlle unha erva, tamén, Bueno, está bastante ben, está bastante equilibrado, Está bastante equilibrado. Pouquiño de sal. Pouquiño de pimenta. E agora, xo temos prácticamente desfeito. Imos a botarlle un chisquiño de viño. Pingas, de viño, o que queirades, galego. Eso sí. E con calidade, por favor. Un ribeiro, un godello, un albariño. Quieto, nada máis. Aquí estamos tratando de darlle este puntiño como cando lle botamos ao carro da centola, sabedes? Ou do boi. Que facemos no carro do boi, o carro do boi de mar. O que é a cuncha. Hai xente mellor que non sabe, non? Estou falando disso. E aí é moi normal facer desfacer e coller e botarlle unhas pinguiñas así, tapas a botella e botas unhas pinguiñas así. Pois por aí vai. Aquí exactamente igual. Uá. Uá! Veña, espabila. Vai, aquí. Aquí, tralla ao 9. Un chisquiño. Despois é cando incorporamos máis aceite. De aceite de oliva. E aí o temos. E vou coller xa un prato para retirar e reservar o pemento cando teñamos feito. O rabo tedes moito cuidado con eles. Eu aquí porque estou só. Entón, pois moitas veces, outro día, por exemplo, estuve vendo un programa que estaba facendo, non? Que fixen un programa e collín os salvamanteles, collín a sartén, e collín a sartén e fixen isto. E deixein aquí. Tac. Error. Nunca, unha sartén con aceite, ademais, vino eu aquí, con aceite, isto é un perigo, isto é un auténtico perigo. Os rabos, todos os rabos das tixolas, todos para dentro. E na cociña igual. Xa vos digo, eu vimo outro día e dicía, oi, eso hai que miralo, ameixeiras, eso hai que enseñalo a xente de que sí, é un auténtico perigo. Sobre todo, bueno, se hai nenos, se están a cociña, se non estás tiso, se estás tiso, inda que estés tiso, faz un movimiento e tal, caixo o aceite encima e ahora vas. Ala, armáchela. O teño na pé. O sea, a tope, aquí non hai máis. Culler de pau. Esto facemos enseguida. Rustrimos ben. Bueno, como podedes comprobar, aquí non estamos zorrando completamente, non está soltando nada de auga, vedes, está completamente limpo o fondo. Salgamos. Aí, vou baixar 9, 8, 7, 6, 5. Que vou facer? Coller un allo. Aí está. Eso, Fora. Non o vou botar hasta o final, Non, vou non cortar máis. Vou non cortar de tal xeito de que se misture co pemento. Podemos poñer en liscos, a quen lle guste, isto é un bocado. Insisto, con estes pementiños, igual que cos do forno. Facede bocatas en condicións, Non collades abrir a barra de pan e da neveira, o xamón cocido que tedes para dentro, non. Facede bocata que
Ademais, se miras ben, ten un nivel nutricional moi bon, non? Porque tes aí o pan, que é básico na nosa dieta, pero despois podemos meterlle verduriñas, a punta pala, e vinagres, e cousas así. O refiro porque eu fago moito de meterlle os pementos, tanto asados como así en brunoise. Fago moito. Bueno, mirade, vou pelar a pataca, vou rematar de facer esta salsa e vou rematar de crustir estes pementos. Vémonos agora no chisquiño dun ollo. Agora. Ben, mirade, xa estamos marcando aquí, vale? Primeiro todo ao redor e despois un último marcamos polos cantos. Ben, temos a pataca fritida. Fritir unha pataca en aceite, retirei, metir ben ese aceite, despois o vedes nas imaxes. E aquí todos somos isto, non? Temos un mínimo de grasa e mesturamos todo. A pataca e máis o pemento. Está boísimo. Ben, listo. E agora, imos darlle un toquiño máis este acompañamiento. Este acompañamiento va a destripar, porque vas facer con calquera cousa e va a destriunfar. Lembrades o principio, non? Que fixemos os crocantes, este así é brutal, xa comelo así, xe ten tela, non? Vedes como croca. Bueno, pois isto vai engrandecer un pouquiño máis o sabor. Metemos así, 2 lisquiños e mesturamos. Aí o arrecendo agora mesmo. Teño isto 7, este metemoslle tralla ao 9 e xa vai directamente ao empratado cando este o solombo. Imos marcando, vede o xeito, verdad? Mira do que se pasou aquí. Acabo de apajalo ahora. Estuvo o número 3. Vede a crema de queixo? Volvín a probar para rectificar de sal. As cudias non as quitei, están aquí integradas. De feito, algún anaquiño... Vedes? Esas son as cudias. Non as quitei nin as vou a quitar. De feito, nin vou a filtrar a salsa. Veai así, directamente, en riba. Parece... Non podemos extrajar absolutamente nada de aquí. É o que me queda. Oes, vémonos aí, emprato con vos. Hasta agora, o chisco dun ollo, Para cociñar este queixo do país, precisamos mesturalo con nata nun cunco. A lume baixo deixamos que se funda e subimos o sabor engadindo unhas pingas de viño branco, sal e pementa. Nunha tixola rustrimos ben o pemento vermello e o allo. Retiramos e reservamos. Incorporamos máis aceite e friximos a pataca. Quitamos o aceite sobrante e mesturamos o pemento coa pataca. Correximos de sal e reservamos. Bridamos o entreteto co solombo de tenreira e o resto do entreteto sobrante enfornámolo ata conseguir un crocante. Marcamos o solombo de tenreira galega na prancha. Empratamos coa pataca, a salsa de queixo do país e listo para comer. O crocante, cuidado, Que rico. Moi, moi, moi bo. Aí poñemos no medio. E agora esta salsiña de queixo que teño aquí. Por suposto, poñemos a salsella para quen queira máis, non? Que quere aportar un poquinho máis, quen queira unha cullere directamente na boca, pois que o faja. E nós, moi sutilmente, imos deixar así esta cremiña. Facemos así. Cada un que bote o que queira. A min así pareceme espectacular. Mirade como espesou, Bueno, temos aquí un pratazo, Un pratazo, eu sei ademais que a xente con que estou agora mesmo vai gustar, está desexando rematar e que non o enfríe. Non deixedes de facer as patacas, quedan impresionantes así. Pataca, un dente de allo e cortado en brunoise o pemento. Salteamos e despois xa, se queremos meterlle este torrado de touciño,
quedé impresionante. Marcamos a prancha, estuve todo ao redor, marquei no ben, e despois, o único que fixen foi marcalo durante aproximadamente 3 minutos por cada lado, ao número das 9 ao número 8. E listo para comer. Unha aperta, un biquiño, sorriso sempre na cara, e ata outro día. Chao.